Os galegos seguiremos pagando por circular pola AP9. O Goberno mantén a peaxe e decide recorrer contra o ditame de Bruxelas que o instaba a liberalizar a autoestrada. E máis, o Ministerio de Transportes di que esgotará as posibilidades de recursos se a Unión Europea leva a España aos tribunais. E tamén saca peito das bonificacións. A situación en Gaza estivo presente no cara a cara do Congreso entre Pedro Sánchez e Alberto Núñez Feijóo. O líder do PP acusou o presidente do Goberno de ser capaz de pactar con Netanyahu para perpetuarse no poder. Sánchez defendeu a estabilidade do seu executivo. Este es el tercer gobierno más longevo de la Unión Europea. El tercero más longevo de la Unión Europea. Sí, la estabilidad no la da una mayoría absoluta. Por seguir en el poder, todo el mundo sabe que usted pactaría hasta con el señor Netanyahu. Respete la ley, respete a la gente. La película que representará a España en la 98 edición de los Oscars es... Sirat. A súa carreira soñada polo Oscar, a película do realizador galego Oliver Laxe é elixida para representar a España nos premios da Academia dos Estados Unidos. O seguinte reto será conseguir que a preseleccionen como candidata a mellor película estranxeira. Saúdos, boas tardes. Os galegos seguiremos pagando peaxes na AP9. De momento, o Ministerio de Transportes négase a asumir o mandato de Europa. María. Si despois de varios días agardando pola resposta do Ministerio de Óscar Puente, hoxe a síntese é esa. Os galegos continuarán pagando as peaxes da AP9. Precisamente esta mañá remataba o prazo dado por Bruxelas ao Goberno de España para cumplir coa normativa comunitaria e liberalizar tamén a autopista, pero esta mesma mañá tamén o Ministerio de Transporte remitiulles un comunicado revocando esta decisión. Agora a pelota novamente en Bruxelas, en Europa, que serán os que decidan se acoden os tribunais. Toca agardar e toca seguir pagando a todos os galegos e a todos os que circulen pola AP9. Chegou a hora de decidir e o Ministerio de Transportes non asume eliminar as peaxes da AP9. O Departamento de Óscar Puente recurre o ditame da Unión Europea e deixa nas mans de Bruxelas a decisión final. A Comisión xa falou claro, xa lle dixo a España que a prórroga da concesión foi ilegal e que se non actuaba levaría o caso ao Tribunal de Xustiza. Todos somos conscientes que calquer pronunciamento, sea nun sentido ou sea noutro, vai a derivar nun conflito xudicial. Os socialistas galegos dábano por feito e abogan por seguir coa política de bonificacións ata chegar ao 100%, pero para o BNG ese non é o camiño. Que nos sae máis barato anular esta concesión que seguir pagando as bonificacións da AP9. Os populares apuntan a Pedro Sánchez. Pois os galegos vamos a seguir pagando as peaxes máis altas de Europa por obra e gracia de Pedro Sánchez e de quen o apoia, entre eles o BNG. A Xunta, como os grupos parlamentarios, demanda ao Goberno a gratuidade e a plataforma impulsora deste procedimento arremete contra o Executivo e chama a mobilización. Que de una vez por todas el Gobierno considere a Galicia como cualquier otra comunidad en España. Si esto sucediera en Cataluña o en el País Vasco, esto se hubiera resuelto en la primera carta de emplazamiento del año 2021. A día de hoxe, 4 de cada 10 euros que factura Audasa xa proceden das arcas públicas grazas aos traxectos bonificados. Os transportistas galegos tamén reclaman a gratuidade desta autoestrada AP9. Aseguran que as bonificacións que se aplican non son suficientes para garantir a súa competitividade. Din que as peaxes penalizan as empresas galegas fronte ás que operan noutros lugares con autoestradas gratuitas. A reclamación dos usuarios da AP9 é unánime. Piden rematar coas peaxes das máis caras de España. Ir de Ferrol a Tui custa 26,85 euros. O sea, ya está pagada la carretera esa. Yo pagar 20 euros que vengo a Coruña no me sienta bien. Pois xa vai tempo que debería ser gratis. E liberalizala, canto antes. Somos a única comunidade que ainda paga tantos peaxes.
As bonificacións aprobadas polo Goberno permiten facer gratis o regreso no mesmo día para os vehículos lixeiros e un desconto do 50% se fan máis de 20 viaxes ao mes. Que se leva forrado aos galegos con este Goberno máis de 350 millóns de euros en canto ás bonificacións dadas. Os vehículos pesados contan cun desconto do 50% en calquera traxecto. Os transportistas insisten en que as bonificacións non son suficiente para competir coas empresas instaladas noutras zonas con autoestradas que si se liberalizaron. Estamos un pouco na periferia de Europa e todo é máis caro. Entonces non podemos ser tan competitivos con outros países que teñen menos peaxes. Cada día de medio uns 71.500 usuarios pagan peaxes por circular por esta autoestrada. E mentres, no Tribunal Supremo estase a decidir se a concesionaria incorreu en prácticas abusivas ou cobrar as peaxes íntegras durante o tempo que duraron as obras de Rande. En riba da mesa hai dúas sentenzas, unha favorable á empresa e outra aos usuarios. Agora o Supremo debe fixala definitiva. No aeroporto de Baraxas van recuperando a normalidade na cuarta xornada de folga dos traballadores de seguridade. Hoxe apenas houbo incidencias, pero quedan viaxeiros afectados despois que dende o domingo máis de 5.000 pasaxeiros perderán os seus voos polos atrasos no control de seguridade. Os viaxeiros de Iberia, a liña que máis opera en Barajas, son os principais afectados. Ayer nos presentó un inconveniente que nos aplazaron el vuelo también y hemos estado volteando desde ayer también. Otros, María, que madrugaron. Nos dijeron que nos iban a traer temprano, pero aún así estuvimos aquí temprano y todavía estamos esperando. E incluso algún... Que recién me entero, me comentaron ahí en Boa y no sabía nada. María, que a folga dos traballadores de seguridade indefinida, a imaxe que ofrece hoxe o aeroporto de Barajas é moi próxima a dun día normal. É así, nos din os traballadores, porque os viaxeiros están chegando con máis antelación e tamén porque o volume de voos dun mércores pode ser inferior, por exemplo, ao do pasado luns. Nestes días, só viaxeiros de Iberia, uns 5.000 vían como perdían os seus voos. A OCU recomenda que se reclame, advirte que as aerolíneas non son as responsables e a AENA polo funcionamento anormal dos servizos do aeroporto. Desde OCU pedimos a AENA que intente solventar con la mayor dilación, respetando por supuesto el derecho a huelga de los trabajadores, pero que garantice la movilidad de los pasajeros, y pedimos también a las aerolíneas empatía y flexibilidad para reubicar a aquellos pasajeros que hayan perdido los vuelos. Os traballadores de seguridade da compañía Trablisa piden melloras salariais inasumibles di a empresa, que tamén insiste en que a folga é ilegal e abusiva. Israel continúa por segundo día a ofensiva terrestre na capital de Gaza. O exército anunciou a apertura dunha segunda estrada para sair da cidade e exíxelles a máis de 500.000 de civís que abandonen a zona en 48 horas. A nova ruta aberta discorre de norte a sur en paralelo á fronteira israelí. As Forzas Armadas israelís aseguran que unhas 350.000 persoas fuxiron da capital da Franxa, unha cifra que a ONU rebaixa a 190.000. E Bruxelas presiona a Israel, pero non chega a suspender relacións comerciais co goberno de Netanyahu. A Comisión Europea propón imponerlle aranceis por valor de 227 millóns de euros e suspenderlle fondos. María. Sí, a Comisión Europea dá un paso en firme, pero como dis, non corta totalmente as relacións comerciais co goberno de Netanyahu. Esta mañá, a alta representante de Política Exterior da Unión Europea, Kaja Kallas, anunciou un plan que inclúe a suspensión de algunhas disposicións do acordo de asociación con Israel. Isto supón na práctica reinstaurar aranceis sobre certos produtos, especialmente agrícolas. Un impacto para Israel que a Comisión, como dicías, valora e estima que pode ser duns 227 millóns de euros ao ano. A Comisión tamén propón sancións contra Hamás, contra os membros extremistas do goberno de Israel e tamén contra os colonos violentos, así como suspender o apoio económico a proxectos de cooperación institucional que estaban previstos desde este ano ata o 2027. Iso sí, mantén a axuda á sociedade civil. Unhas medidas que terán que ser agora aprobadas polo Consello Europeo mediante unha maioría cualificada. O obxectivo, din desde Bruxelas, non é castigar a Israel, senón presionar para que a guerra acabe.
A situación en Gaza sobrevoa no segundo día de visita oficial dos reis a Exipto. O presidente Al-Sisi e a primeira dama deronlles hoxe a benvida oficial. Unha viaxe que busca reforzar os lazos entre os dous países. Tras a reunión bilateral con Al-Sisi, Filipe VI recoñeceu o esforzo de Exipto como mediador para rematar a guerra contra a Franxa e a favor dun Estado palestino que conviva co israelí. A situación de Gaza tamén acaparou protagonismo na sesión de control ao goberno que houbo no Congreso. Os socios seguen presionando o PSOE para que faga xa efectivo o embargo de armas a Israel. Pedro Sánchez ve con optimismo o devir desta legislatura. Gobernamos con estabilidad y gobernamos con eficacia. Presume dunha estabilidade que a oposición cuestiona. Por seguir en el poder, todo el mundo sabe que usted pactaría hasta con el señor Netanyahu. O conflito en Oriente Medio acaparou gran parte desta sesión de control, cos socios preguntándose: ¿dónde está ese embargo de armas fantasma? Yo creo que es puro PSOE. O sea, el PSOE anuncia obligado por las circunstancias, siempre tarde, y si puede no hace. Pero o PSOE insiste en que sí se aprobará mesmo co aval de Defensa. No hemos puesto absolutamente ninguna objeción. Di a ministra Robles que o seu departamento xa non ten ningún contrato con Israel. Os socialistas tratan así de calmar os socios de coalición que insisten. Sumar está en el gobierno y va a garantizar que esto se apruebe el martes. As presións chegan o presidente de todos os lados, tamén de Junts. No val el bla bla bla, senyor Sánchez, el que volem son fets. Non vale o bla bla bla, queremos feitos, dille Nogueras. Nosotros tenemos la máxima voluntad de cumplir con los acuerdos de Bruselas. Esa vontade xa se demostrou aceptando unha emenda de Junts para obrigar as grandes empresas a atender os clientes en catalán. A próxima semana tamén se testará a relación do goberno cos de Puigdemont cando se debata outra das súas demandas, o traspaso das competencias de inmigración a Cataluña. A oposición, pero tamén partidos como Podemos, están en contra dese eventual traspaso de inmigración á Generalitat de Cataluña. Tamén hai voces críticas dentro do PSOE, como a do seu varón en Castela Mancha, Emiliano García Paje. Lo dijo muy bien algún independentista. Le queda poco tiempo a esta legislatura, aprovechémonoslo el tiempo que quede. Y este planteamiento es de una obscenidad tremenda, ¿no? Y yo creo que a estas alturas no merece la pena, en palabras de lo que diría Yolanda Díaz o Sumar, vender el país. O Goberno vasco agarda que este mércores se acorde definitivamente o traspaso a Euskadi das prestacións contributivas e do subsidio de desemprego. Estaba previsto que se fixera en xullo, pero non foi posible, segundo o Goberno vasco, debido a reticencias por oportunismo político do Ministerio de Traballo. Este verán houbo en España 40 grandes incendios forestais de máis de 500 hectáreas e o lume obrigou a evacuar 36.000 persoas. O Goberno fala dunha situación excepcional e tamén cualifica así a súa resposta. Din que puxeron todos os medios do Estado ao servizo das comunidades. Es el mejor ejemplo de cómo se tiene y cómo debemos trabajar, con consenso, lealtad y colaboración institucional, para afrontar el presente y el futuro de las catástrofes, redimensionadas en duración, virulencia, frecuencia y complejidad a causa de la emergencia climática. En a Lanzada acaba de presentarse o proxecto para mellorar a capacidade viaria dunha das zonas máis turísticas de Galicia. As estradas de acceso ás praias de Sanxenxo e o Grove. Ademais de aumentar carrís, vaise crear tamén unha senda para ciclistas e peóns. Nas obras investiránse 40 millóns de euros e prevén que estean en marcha no 2027. Esta é unha imaxe que se repite cada verán nos accesos ao Grove e Sanxenxo. Longas ringleiras de coches a unha zona que este agosto rexistrou alrededor de 150.000 visitantes. Para solucionar os atascos, a Xunta pon en marcha un proxecto integral que inclúe a conversión en autovía dun treito da vía rápida do Salnés, un terceiro carril na glorieta entre o Grove e Sanxenxo e o desdobramento da Estrada da Lanzada. Tamén farán unha senda para peóns e ciclistas e rexenerarán 40 hectáreas desta área que pertence á Rede Natura. Alfonso Rueda destaca que un proxecto moi estudado pola necesidade de mellorar a circulación nun espazo natural protexido. Algo que era moi demandado, moi necesario, pero insisto, había que pensalo moi ben e facelo cando sabíamos que tiñamos... Esta é unha das ventaxas de ter orzamentos aprobados, que podemos facer
estas planificacións e completamos unha obra que vai ter moitísimo impacto e que vai facer a vida aos veciños de Ogrove e a Sanxenxo un pouco máis fácil e a esa cantidade de xente que nos visita que espera unha Galicia amable. A Xunta comeza agora a dar os primeiros pasos administrativos co obxectivo de comezar as obras no 2027. O Grupo Inditex continúa a súa expansión internacional. A súa marca de roupa deportiva, O Ixo, acaba de desembarcar nos Países Baixos. Abriu a súa primeira tenda nunha rúa do centro de Ámsterdam. Son máis de 1.300 metros cadrados distribuídos en 4 plantas. Galicia busca estreitar as relacións comerciais e culturais co Xapón. A conselleira de Economía e Industria de viaxe oficial ao país participou nos actos do Día de Honra de Galicia na Exposición Universal de Osaka. María Jesús Lorenzana asegurou que a estabilidade e a eficiencia son os mellores avais do goberno galego para atraer investimentos. Espero poder estar a la altura y aportar todo lo posible para continuar intensificando los intensos lazos culturales, económicos y personales que ya hoy existen entre Galicia y España y este extraordinario país que es Japón. Un mozo de 27 anos morreu atropelado polo seu propio tractor no Sabiñao, na terra de Lemos. O falecido é un veciño de Monforte que perdeu o control, tivo un accidente e o tractor acabou pasándolle por riba. Alejandro. Sí, este accidente tivo lugar a última hora da tarde de onte nesta estrada LUP 5804 ao seu paso pola parroquia da Broza. Por razóns que aínda se están a investigar, o mozo perdeu o control do vehículo, saíuse da vía, bateu contra unha gabia de formigón e quedou retirado na calzada. Todo parece indicar que foi atropelado polo remolque que ía enganchado ao seu propio tractor. Ata aquí desplazáronse efectivos do 061 tamén da Garda Civil que pouco poideron facer pola súa vida. Este é o segundo accidente con vehículos agrícolas en moi pouco tempo aquí neste concello do Sabiñao. A finais do mes de agosto, un home de 64 anos falecía ao quedar atrapado ao emborcar o seu tractor. Sobre as 8:30 da tarde de onte foi cando alguén viu o corpo do tractorista nunha marxe desta estrada do lugar do Chao da Broza, preto de Escairón. A persoa que se atopou inesperadamente co accidente chamou o 112, pero os efectivos de emerxencia xa só puideron confirmar o falecemento e abrir a investigación para determinar as circunstancias do que ocorrera. Así a escurecer viña do dentista de Ourense e encontreime aquí con este accidente, estaba unha ambulancia e tráfico e dixeron que había un difunto. O que escoitei foi que, que se matou un chico ali, que o tractor que non dera a volta o chico que estaba na carretera. E agora viña a mirar porque non lle vía moita explicación eso. Non sei que pode suceder. Segundo as primeiras investigacións da Garda Civil de Tráfico, o home perdeu o control do tractor e saíu da vía, coa fatalidade de que foi bater coa estrutura de formigón que hai no acceso dunha leira. Suponse que o impacto foi o que fixo que o condutor saíra despedido do seu asento e acabar atropelado polo remolque do propio tractor, que neste caso é un apeiro que se emprega para esparexer esterco. A vítima é un mozo de 27 anos de nacionalidade uruguaia que vivía coa súa familia en Monforte e traballaba nunha empresa agrícola do Incio. Moi triste, a min dixeron mollar a noite e a verdad que non poden dormir porque isto é tremendo, non sei. En un sitio llano, porque cando vas a un sitio pendiente e así xa ter máis medo, pero así nun sitio llano, non sei. Momentos de tensión os que se viviron a tarde do martes nesta rúa con forte pendente no centro de Sarria. Un vehículo que estaba estacionado comezou a escorregar costa abaixo sen condutor no seu interior. Una chica moi maja e pasou por aí arriba a repartir algo y cuando volvió, ¡blas! Ya lo vio aquí, se quedó asustado porque yo y aquí el tapicero estábamos aquí y vimos bajar el coche, pero pensábamos que iba alguien dentro del coche y nada, y paró contra esa pasamanos. A condutora do vehículo aseguraba que deixara posto o freo de man e así o corroboraron varias testemunhas. Deixou no a chica encendido, pero co freno de mao, pero o coche veuse e tirou con eso. Dixo era o meu último reparto e claro, deixou o coche, dixo era nada máis subir un paquete, pero claro, as cousas pasan. El freno de mano le tocamos e lo traía puesto para arriba, pero... No descontrolado percorrido levou por diante un farol que aínda así non conseguiu frear completamente o coche. Finalmente foi caer sobre unhas escaleiras. A pesar de ser unha zona moi transitada, afortunadamente ninguén quedou ferido. Moito máis pasa moito peregrino porque é a zona antigua e pudo haber máis problema. Todo quedou nun susto con danos materiais.
Unha rapaza do Concello de Carnota séntese acosada por un home que coñecera nunha rede social. O suposto acosador chama a estabelecementos para pedir comida ao nome dela e chama en número oculto para insultala e ameazala. O sábado díxome vouche matar a ti e ao teu fillo. Esta é a parte máis grave de todo o que está a vivir nos últimos días unha rapaza de 28 anos do Concello de Carnota. Asegura que se sente acosada e que todo comezou despois de que decidise deixar de falar cun rapaz que coñecera por internet. Conocino a través de Facebook e empezoume a falar. Un día decidí non volver a falar con el, bloqueeino e desde aí empezou as chamadas en oculto e os pedidos a locales de todos os sitios. O rapaz, que segundo lle contou ten 32 anos, realizou chamadas encargando comida a nome dela a máis de 20 establecementos de varias zonas. Concello de Carnota, fixo pedidos tamén en Santa Comba, en Santiago, en Coruña, en Málaga, en Villa García e en Boiro. O procedemento é sempre o mesmo. Chama, encarga unha cantidade inxente de comida e dilles o nome e o número dela facendo especial fincapé neste aspecto para logo nunca ir recollela. Fixo pedido, en plan 7 hamburguesas de carne con non sei que, patatas, bebida, a nombre de tal, dou un número de teléfono para as 9 da noite. Chamábanme para decir que estaba o pedido feito, o meu nombre e co meu número de teléfono, e que insistía moito en que chamaran a ese número. Reiterou bastante no número, pois 2, 3 veces, ademais no nombre da chavala. Pero isto non é o único. A rapaza apunta que a bombardea chamadas chegando a recibir 85 en tan só media hora e que o fai ademais dende número oculto a calquera hora do día ou da madrugada e que lle profire insultos. Inútil, vai fregar que eres unha muller. Preocupan especialmente esas ameazas de morte que comezou a recibir nos últimos días. Ahora empezou con amenazas. Amenazas de vouche matar, sei onde vives. A propia rapaza afirma que xa denunciou o caso ante a Garda Civil. Na República Dominicana prenderon o principal condenado pola violación grupal dunha moza nun piso de Vigo no ano 2022. Miguel Ángel Wilson, de 32 anos, foi condenado a 11 anos de prisión pola agresión sexual. O xulgado prohibiulle saír de España, pero hai 4 meses logrou fuxir ao seu país natal onde o detiveron. A Audiencia de Pontevedra xa reclamou que o extraditen a España. Os 3 detidos en relación ao alixo de cocaína da Pobra pasaron a primeira noite en prisión. Son supostamente o elo máis feble, polo que a operación segue aberta en busca dos responsables da loxística en terra. Golpe importante, sí. Por cantidade, case 4.000 kilos de cocaína e polo método, outro somerxible máis. Todo apunta que este verán se superou a media con máis de 5 mes. Dos submarinos levamos un ano francamente preocupante. Isto que vemos posiblemente sexa a punta do iceberg dunha ruta perfectamente consolidada. Os 3 detidos, un ecuatoriano e 2 colombianos, xa están en prisión. Suponse que son a parte máis feble de toda unha organización criminal. Os que trasladaron o semisomerxible dende América do Sur buscan os responsables da loxística en terra, supostamente un grupo galego. Hai unha grande organización de narcotraficantes, pero hai xente como son os detidos, que se xogaban a vida, a cambio da miseria. De momento todos son suposicións porque os detidos gardaron silencio ante a xuíz e a policía nin confirma nin desmente á espera de avanzar na investigación, pero malia que a droga apareceu na Pobra, todo apunta a que hai relación con Muros. Distribúen, digamos, os seus cargamentos por distintos lugares das costas galegas en función das súas preferencias nun momento dado, da presión policial que poidan detectar nun lado, pasan a outro. Non se sabe quen está detrás, pero parece que a policía xa lle seguía a pista que esperaban esta descarga, por certo, chea de erros. Os narcos embarcaron o remolque nunha curva e a metade dos fardos quedaron ciscados ali mesmo. A outra metade deixaron a poucos metros no medio duns matos e deixaron tirados os 3 supostos peregrinos, que non tardaron en levantar sospeitas, máis aínda despois do paso do helicóptero que puxo a veciñanza en alerta. Este é o instante que chegaba a Vigo un dos mariñeiros españois do arrastreiro afundido en Mauritania. Sobreviviu a abordaxe brutal que sufriu o pesqueiro galego por parte doutro barco lituano 3 veces máis grande. O impacto foi tal que o pesqueiro afundiu por completo. Os 2 tripulantes galegos que ían a bordo, ambos de Marín, lograron salvarse. 5 dos seus compañeiros de nacionalidade mauritana seguen nestes momentos desaparecidos no mar.
Nos recibimos o golpe xa demos a arma de que nos deran un golpe. O barco tardou 5 minutos, desde que o barco acabou de empujarnos hasta que foi a fondo 5 minutos, o sea, non nos dou tempo a nada. 5 persoas encapuchadas entraron roubar nunha nave municipal en Negreira. Levaron o coche e o remolque de Protección Civil, así como ferramentas e outros materiais do Servizo de Iluminación Pública e de Limpeza. O botín ascende a uns 70.000 euros. Os empregados da recollida do lixo do Concello de Negreira foron os primeiros en decatarse do sucedido. Cando chegaron a esta nave municipal ás 6 da mañá, atoparon un furado na fachada e a pechadura da porta forzada. Eles o que fixeron foi entrar por este lateral deste portal, facendo un butrón na propia chapa do portal e, lóxicamente, despois para sair, polo portal que temos de acceso aquí ás miñas espaldas, romperon o bombín da pechadura para poder sair, non? Foi na madrugada do luns para o martes, concretamente a partir das 2:30 da mañá, máis ou menos, hasta as 3, que é cando vemos que marchan xa co vehículo, non? As cámaras de vixilancia do edificio gravan a saída de 5 encarapuchados neste vehículo de Protección Civil cun remolque cargado con todo o equipamento. Roubaron tamén ferramentas e materiais das brigadas de obras, iluminación e outros servizos do Concello. Dende taladros, amoladoras, cable do servicio de alumeado e moitos outros. Por tanto, estamos facendo un inventario para poñer realmente todo, cuantificar todo o que realmente poideron levar. Mellor un valor de uns 70.000 euros, máis ou menos, 60 e pico mil seguro, porque o vehículo remolque xa teñen un valor importante. Na súa fuxida, mesmo tiveron tempo de tirar algúns obxectos sustraídos que non lles tiñan utilidade. Ainda recollemos un desfibrilador que tiñamos no propio vehículo, que tiraron aquí ao lado, e tamén algún talqui que estaban no propio vehículo. Eu creo que viñan con algo sabido, non é un típico caco que entra a mirar o que hai e leva o que encontra, non? Eu creo que sabían ben o que viña, non? O Concello presentou denuncia ante a Garda Civil. As imaxes das cámaras situadas tanto no propio almacén como noutros puntos do polígono industrial son clave nunha investigación que non descarta máis implicados. Parece un aparello do século pasado, pero o fotomatón segue tendo moita utilidade. De feito, en Xinzo acaban de poñer un do trinque. Os veciños levaban tempo reclamando para non teren que ir a Ourense a sacar as fotos de carne. Nuns minutos veremos para que necesitamos o fotomatón en pleno 2025. A doazón de sangue é clave para poder garantir o funcionamento dos hospitais. De aí a importancia de sumar novos doantes. Hoxe comeza unha nova campaña centrada na comunidade universitaria. Nuria. Así é, Antía, aínda que a ratio de doantes en Galicia é positiva, sempre presumimos deses datos. É importante a captación de xente nova para garantir ese relevo xeracional e dai a importancia de campañas como esta no ámbito universitario. Universitarias, por certo, como Antía, que é unha estudante que está aquí en Galicia, a pesar de que ela é andaluza. Hola, que tal, Antía? Bien, moi bien. Eres estudante de enfermería, ademais? Sí, de enfermería. Bueno, vexo que xa tes aí o sinal de que xa remataches de doar, porque decidiches interrumpir hoxe a túa xornada e doar. Porque, me llamaron porque necesitaban sangre y al final es un pequeño momento que puede salvar vidas y que no cuesta nada venir y además te dan bocadillo, así que todo son ventajas. Todos son ventaxas, xa o ven, e ademais que hai pouca excusa porque o certo é que cando un chega a unha unidade como esta llevan a facer un estricto control da súa saúde para saber se reúne as condicións de cada doazóns como a de Branca, que vemos aquí o seu sangue. Jaime, ti eres o médico que está aquí encargado de facer todo o control desta unidade móvil. De cada doazón o rendemento é alto, por qué? Efectivamente, porque podemos salvar incluso ata 3 vidas, digamos que a promoción que facemos, porque os componentes de cada doazón separanse. Temos o plasma, por un lado, temos as plaquetas e temos os glóbulos vermellos. Cada un hai que lembrar que é importante que os glóbulos vermellos duran 42 días, as plaquetas 7, o plasma sí que aguanta ata 2 anos, pero entón é necesario facer, digamos, asiduamente as doazóns para que eso se pode manter. Hai que facer asiduamente as donacións. Por certo, lembramos, os homes poden facer ata 4 doazóns ao ano e as mulleres, por a súa propia natureza, podemos facer ata 3. Insistimos, a mocidade galega está chamada a esta campaña. O ano pasado fixeronse en total en todos os campus galegos 4.331 doazóns, pero o obxectivo este ano é un poquinho máis ambicioso, é chegar ás 4.500. Ya estamos.
A conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, acompañou esta mañá un grupo de persoas con discapacidade nun paseo en barco veleiro no marco do proxecto Cavea de Kogami. É unha iniciativa de vela adaptada que intenta promover o acceso ao deporte adaptado e a cultura marítima entre as persoas con discapacidade. Na era da digitalización, a nostalgia polo analóxico dalles unha segunda vida a aparellos tan vintage como aos fotomatóns que nos permiten imprimir as fotos no momento. Nuns casos por diversión e noutros por necesidade, como acaba de pasar en Xinzo de Limia, onde xa non quedaban estudos fotográficos onde sacar as fotos para o carné. Uns pés erguense para coller posición no fotomatón da Policía Nacional de Ourense. No estaba enterado que no se puede regular el asiento, entonces estaba muy hacia arriba. Unha tecnoloxía arcaica para a xeración digital, pero moi útil para cumprir cos requirimentos burocráticos. Porque vengo a la foto para el NIE, la verdad tenía un poco de miedo, pero fue fácil. No, me equivoqué, la verdad tuve que tener 2 oportunidades, pero todo bien. Este fotomatón leva anos fronte á Policía Nacional de Ourense, pero estoutro, en Xinzo de Limia, está do trinque. Leva apenas 24 horas instalado, pero aquí en Xinzo xa todo o mundo sabe del, difundiuse a través das redes sociais, da prensa local, como un novo servizo na vila. Hasta agora non había onde sacar fotos. O que había cerrou, xa hai un ano ou 2 que cerrou. Pareceme fantástico, porque al menos temos algo donde botar a mao, porque agora non temos nada. As fotos non son baratas. Hai en sitios que che cobran 3 sendo profesionales e 6 euros é un pouco caro para unha máquina desas. E ás veces hai que repetir. Normalmente sale uno moi mal, pero claro, non hai outra. Che saca unha foto aí que salgas espectacular, pero vale. Todo vale, din, para aforrar desplazamentos. E seguro que xa o notaron. O chocolate é un dos produtos da cesta da compra que máis subiu, case un 20% no último ano. E como vai tan caro, o seu consumo comeza a resentirse. Yo compraba diariamente y ya dejé de comprar por la subida de precio. O chocolate está vivindo horas baixas e é que sobre el desatouse a tormenta perfecta. A invasión de Ucraína provocou unha suba desmesurada do prezo de fertilizantes e insecticidas. Países como Ghana e Costa de Marfil, que producen o 65% do cacao mundial, deixaron de utilizalos nas plantacións que quedaron minguadas polo ataque dun fungo, o da vaíña negra. E por se non fose dabondo, o fenómeno del Niño disparou as temperaturas e secou os campos de cultivo. Todo isto provocou unha escalada nunca vista do prezo do cacao nos mercados internacionais. Por ejemplo, la tonelada estaba entre 2.500 y 3.000 dólares, en estos momentos está a 6.000 dólares, pero llegó en el 2024 llegó a ponerse entre 10.000 y 11.000 dólares. Esta suba da materia prima afectou directamente á industria chocolateira mundial e notouse moito en España, un dos grandes produtores e exportadores de chocolate. Un palé de cacao, que son 1.000 kilos, pues ha pasado de 3.000 euros a 14.000 euros, por ejemplo. Entonces, claro, eso está repercutiendo en el producto final. O chocolate encareceu este último ano case un 20%, o que está provocando unha caída no consumo. Está caro, sí, subió de precio. Está carísimo, carísimo. Hace un año y medio estaría en la tableta a 3,25, en estos momentos está a 6,40, 6,50. Con eses prezos aumenta a facturación das empresas, pero é unha noticia trampa, porque provoca unha caída do consumo que en España se cifra xa nun 4%. E a esta hora se cadra, algún de vostedes está comendo no supermercado. Cada vez máis cadeas están habilitando comedores dentro das propias tendas. É o que chaman mercaurantes, como no que estás ti, Paula. Exacto, Antía, e así son estes comedores que ofrecen os grandes supermercados para poder xantar aquí in situ os pratos que preparan diariamente. Aquí entre estas mesas atopamos varios perfis. Por un lado, ese cliente que aproveita despois de facer a compra para xantar aquí directamente, e tamén aquel que ven expresamente a xantar aquí, pero o motivo é prácticamente o mesmo, é o prezo. Aquí os menús son máis baratos que nos restaurantes convencionais, ademais tamén son pratos caseiros e na maioría dos casos son con produtos tamén de alta calidade. Esta unha nova moda que tamén empezan a implementar todas as grandes superficies. Chámanlles mercaurantes porque efectivamente teñen cociña propia. Aquí preparan alimentos dende 8 da mañá a 1:30 da tarde.
E ademais, como nestoutro hipermercado, teñen un auténtico comedor. Canta xente, que tipo de xente come aquí? Pois por aquí cada día pasan máis de 600 persoas e o tipo de cliente é moi variado, dende persoas que traballan neste propio centro comercial e veñen aquí a comer, ou estudantes que aproveitan as nosas mesas con cargadores para estudar ou para traballar. Venimos a hacer compras, aprovechamos que ya tenemos un poquito de tiempo, desayunamos algo bien rico. Cuesta menos, económico. Por calidad-precio. Al final es muy cómodo venir, haces la compra, tienes un menú, te vas al comedor, comes y te vas para tu casa. Gratinado provenzal y pisto de verduras. Suelo venir aquí después de la universidad, principalmente por la rapidez, la velocidad y que, bueno, al final no tengo que cocinar yo. Sí, de precio non está mal tamén. Sí, ven. Buah, sí. Tedes que probalo. Tamén hai moitos pedidos para levar en esta tenda en concreto moitos pros concertos de Castrelos ou pros partidos de Balaídos, que están moi preto. A xente leva cousas como esta. O que máis despachan aquí son pratos tradicionais como callos ou tenreira, pero ademais aquí teñen moitos clientes latinos e para eles hai cousas como arepas, burritos ou fajitas. En Lugo está case todo preparado para celebrar o último festival do verán, o Caudal Fest, que congregará cada día unhas 20.000 persoas. Os hotéis rozan o cheo na cidade e nos arredores. O festival deixa cada ano un volume de negocio superior aos 7 millóns de euros. No Paseo do Río Miño todo está prácticamente listo, só falta o público. Quedan horas para que arranque o Caudal Fest, a última cita do calendario de festivais en Galicia. Estamos hablando de un 30% de nuestro público es de fuera de Lugo y de fuera de la comunidad autónoma. Agárdanse unhas 20.000 persoas cada día e aínda queda algún abono á venda. No terceiro máis importante dos que acolle ou dos que patrocina Turismo de Galicia, a Xunta de Galicia a través dos concertos do Xacobeo. O festival ten un grande impacto socioeconómico na cidade e na contorna. 1.000 postos de traballo directos e outros tantos indirectos e un retorno económico de máis de 7 millóns de euros. É sobre todo unha plataforma de difusión e de posta en valor e de coñecemento da nosa cidade, non? Hoxe é un referente para o turismo e para a hostalería, que na fin de semana estará ao completo. Un festival magnífico que ten unha repercusión socioeconómica importantísimo, sobre todo económica para nós, no noso sector. Polos seus dous escenarios pasarán bandas consolidadas e tamén grupos emerxentes. En traer algunas de las giras que toda ciudad y todo festival quiere tener en exclusiva en su verano. Este año pues nombres como Melendi, como Carolina Durante, como Los First Lesbian. Todo nunha localización única á beira do río. A Academia de Cine acaba de elexir Sirat, do galego Oliver Lasher, como candidata española aos Óscar. A viaxe dun pai pola inmensidade do deserto marroquí para buscar a súa filla cruzará agora o océano para competir en Hollywood. Falamos co seu director, Oliver Lasher. Boas tardes. Boa tarde. Ben, estades asistindo ao Festival de Cine de Santander, onde precisamente soubestes isto, que Sirat é a candidata española aos Óscar. Como recibistes esa noticia? Pois con moita ledicia, e ademais cos compañeiros, cos produtores, tantos anos de traballo, e con moito agradecemento que os compañeiros da Academia pois, confíen en nosotros. Ademais estábamos competindo con dúas pelis moi boas, e, bueno, dúas pelis catalanas e bueno, temos que estar orgullosos, non? Que o noso cinema galego cada vez ten é máis hexemónico e ten máis presencia, non? Sirat ten xa asegurada a distribución no mercado americano e conta tamén co apoio de Pedro Almodóvar. Entón, a partir de agora, que vai mudar? Que hai que facer para facerse con ese Óscar? Bueno, xa comezamos, estivemos no Festival de Toronto, que é o festival máis importante de Norteamérica, fixemos a estrea, facendo moita prensa, e o distribuidor, que é un distribuidor moi afeito a traballar coas películas que gañan no Festival de Cannes, e algunhas xa gañaron Óscars tamén, pois teñen como deseñado ir a moitos festivais en Estados Unidos e moitas presentacións de películas para académicos.
hai que ir votante a votante. É moi difícil, quedan bastantes etapas, e hai películas que están por diante de momento nas quiñelas, non? Pero estamos aí. Eu creo que hai como unha quinta praza das 5 películas que podría ser a nosa, vamos a intentalo, pero é complicado. Ainda así, se toca celebrar, a verdade é que é complicado, non? Ser a única película, bueno, a película que se escolle para representar España, non? Está moi ben. Pois moita sorte agora e parabéns a todos, claro. Parabéns, a película sigue en carteleira, ollo. Hai que vela en cinemas. Moi importante iso tamén. A que vaya ao cinema. Grazas, porque son 4 meses que leva en carteleira a peli, e eso é grazas aos espectadores. Pois perfecto, Oliver. Oliver Laxe competía por primeira vez na sección oficial do Festival de Cannes tras ter participado con todos os seus filmes anteriores nas competicións paralelas. Como tamén é habitual, non se foi sen premio. Desta volta, con Sirat acadaba o premio do xurado, un galardón que Laxe admitiu que lle ia proporcionar máis liberdade creativa para os seus vindeiros filmes. Equivale a más libertad, ¿no? A legitimar pues, el trabajo que estoy haciendo con mi equipo, ¿no? y a seguir pues, en la misma línea, ¿no? Hemos subido 4 ligas de repente, ¿no? Tras a estrea en salas en xuño, o filme recadou 2,5 millóns de euros en España, cifra que rebasousa en Francia, onde apenas leva un mes nos cinemas. Xa durante o festival, Sirat conseguiu distribución nos Estados Unidos con Neon, a compañía máis influente para o cinema independente. Algo moi importante de cara á carreira dos Óscar, onde non só a calidade puntúa, senón tamén a promoción nas máis altas esferas de Hollywood. As portas do outono volven os avisos por calor a moitos puntos da Península Ibérica, con máximas de ata 38 graus en 8 provincias españolas. E tamén está hoxe en risco amarelo case todo Portugal. Un total de 11 distritos, incluso dos do norte que lindan con Galicia. Mañá amplíanse aínda máis eses avisos e mesmo chegan a nosa comunidade ao sur de Lugo, Valdeorras e a Bacía de Miño en Ourense e Pontevedra. Vemos en directo a través das cámaras web como está o panorama arestora en algúns deses puntos. En Tui teñen o ceo completamente despexado. Hoxe esperan 28 graus de máxima e mañá xa 31. Tamén teñen un día radiante e caloroso en Ourense. Hoxe alcanzarán os 35 graus e mañá chegarán aos 37. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. O próximo martes chega o outono, así que estes serán os últimos días de calor para pechar o verán. Unha estación que foi extremadamente cálida e moi seca en Galicia, segundo o balance que acaba de facer a Axencia Estatal de Meteoroloxía. Sabela. Antía, o verán que remata foi o máis caloroso da historia desde que hai rexistros, dos últimos 64 anos. E ollo porque ademais hai prórroga extra do estío durante estes días, porque continuaremos tendo sol, polo menos ata fin de semana, e sí que parece que o outono chegará de golpe. Que é o que nos espera? O que xa sabemos, días máis curtos, menos luz, baixan as temperaturas, hai que botarlle ollo a novas colleitas. A novidade, o que parece que será, é que estes 3 meses que nos esperan por diante de outono serán algo máis secos do habitual, tamén máis calurosos, con temperaturas máis elevadas do que ven sendo habitual nestes últimos anos. Ademais, tamén se espera que non chova demasiado. De momento, por diante, un trimestre suave ata o inverno, que será o 21 de decembro. Antes ainda temos que pasar o outono. A só unhas xornadas do cambio de estación, o outono comeza xa a cambiar a tintura dos días, que son e se fan cada vez máis curtos. De momento, tímidamente, o cambio cara ao equinoccio notase sobre todo no fresco das mañás. Il tempo è molto fresco, ma nel pomeriggio le temperature si alzano e si sta bene. Digamos que tibio, porque el frío particularmente no me agrada mucho, pero tampoco el calor en exceso. Calor en exceso hubo dabondo nun verán que queda nos balances da AEMET como un dos máis cálidos e secos da serie histórica, e cun mes de agosto batendo marcas con máximas moi altas durante 15 días consecutivos. Entre el 3 y el 17 de agosto es la ola de calor más larga, estamos hablando de Galicia, en el resto de España fue incluso más larga todavía.
Foi a vaga de calor máis longa desde que existen rexistros e cun tempo especialmente seco na zona noroeste. Despois deste verano tan caluroso, un poquinho de choiva e un poquinho de frío, ben, a verdade, se agradece. Como me gustan todas as estacións, pois a mí me gusta o tempo seco, pero sei que fai falla que chova. Segundo as previsións da AEMET, para o outono hai moitas probabilidades de que chova menos do normal e tamén de que as temperaturas non sexan moi frías. En Galicia hai unha maior probabilidade de que este trimestre sea máis cálido do normal. Son as previsións para o último trimestre do ano.